Deixos agora coa ponencia inaugural, que vai ser Débora García Bello, que é doutora en Química, investigadora e que moitos a conocemos pola súa divulgación científica. Se alguén non a conoce, que por favor a busque en redes, porque sí que vale moito a pena seguila das persoas que contan cousas interesantes en redes, que tampouco é tan habitual. Débora, cando queiras, nos vai a dar a ponencia inaugural. É máis fácil enganar a xente que convencelos de que foron enganados. Coñecedes a cita? Algúna vez dixen así nunha conferencia e había xente que me decía teño de estado de WhatsApp. É unha frase de Mark Twain. Se buscades en Google encontraredes que a cita é de Mark Twain, pero se investigades un pouco máis nunca dixo tal cousa, nin escribiu tal cousa. Co cal pareceme moi ilustrativo que xusto esa frase sexa, inda que sexa verdade, sexa en si mesmo unha frase enganosa. Sí que é certo que nos dedicamos á comunicación científica que cando temos que desmentir algunha parvada gastamos unha cantidade de enerxía, unha orde de magnitude superior á enerxía necesaria para producir esa parvada. Eso é o que en comunicación científica coñecemos como principio da simetría da estupidez. E é verdade, porque é tan fácil que un bulo calle e logo é tan difícil, sobre todo en temas de ciencia, desmentilo, é moi dificultoso. Nos temas que ides a tratar neste concello, xa coñecedes bulos que están moi extendidos e que é moi difícil loitar contra eles. Por exemplo, todo o que ten que ver co ciclo da auga. Non? Por exemplo, un bulo dos máis extendidos é que a auga da villa é máis insegura que a auga embotellada, o que é menos saludable que a auga embotellada. Sabemos que é un bulo, pero como explicas ti, se te dedicas a investigación en tratamento de augas, etcétera, etcétera, en que iso non é así, é menos en Galicia, quero decir, en algún país, en algunha localidade, sí que é certo que teñen que consumir auga embotellada por temas sanitarios, pero en Galicia, afortunadamente, non temos ese problema e gozamos de unha das augas con maior calidade do mundo. Hai outros mitos tamén moi extendidos sobre temas de auga, como, por exemplo, que se ti fas unha xestión, autoxestión, por exemplo, recollendo a auga da choiva ti na túa casa, pois iso é moito máis sostible que facer, é moito máis saudable, dende un punto de vista sanitario, moitísimo mellor que facer unha xestión pública da auga. Hai xente que opina así, claro, e ti pensas, imos ver, a ver, creo que a xente que sabe de tratamento de auga saberá máis que ti na túa casa que podes ter un problema de proliferación de patóxenos que nunha planta de tratamento de augas non vai suceder. E logo, a nivel de sostibilidade, pois imaginadevos se cada un de nós tivese que ter unha planta de tratamento de augas na súa casa. Pois non sería moi sustentable. Entón, hai mitos de absolutamente todo. Con respecto á xestión de residuos, cal credes que é o mito máis extendido? Claro, mesturan todo. Aquí, para que vou a separar unha miña casa, se total, mesturan todo. É o que costa revertir ese bulo. Con respecto ao tema de mobilidade urbana, cal credes que é o mito máis extendido? Hai enquisas sobre isto. Pois o mito máis extendido é que se cambiásemos todo o parque automobilístico dos coches privados por coches eléctricos, xa teríamos emisións cero. E iso sabemos que non é certo, quero decir, o coche, ademais hai unha cousa que é moi importante cando temos que falar de ciencias medioambientais. Eu son investigadora en ciencia de materiais con especialidade en ciencia e tecnoloxía medioambiental, para que quede isto claro. Cando falamos da pegada ecolóxica, da pegada de carbono, temos que medir absolutamente todo, de a fabricación do automóvil, extracción de materias primas, etcétera, etcétera. E logo tamén que esa contaminación non só se mide a nivel global, senón que é diferente a escala local. É dicir, se falamos en termos de emisións de CO2, estamos a falar a escala global. Si que efectivamente ti mides todo e ese balance pois hai mellor parado un automóvil eléctrico que un de combustión. Pero se falamos, por exemplo, do que máis afecta a calidade de vida dunha cidade, que é principalmente a emisións de material particulado, as partículas que están a flotar no aire que máis afectan o sistema respiratorio ou o sistema cardiovascular, pois canto máis pesado sea o coche, máis emite.
e non emite tanto o motor, senón que o que máis emite está medido que é nos freos, ao desgaste dos neumáticos contra o asfalto é o que máis emite. E de media, os coches eléctricos son moito máis pesados que os seus análogos de gasolina. Co cal, podemos estar facendo algo moi ben hasta a nivel global, pero a nivel local, pois o mellor cambiar todo o parque automobilístico non é a mellor solución. E tamén teño que aclarar unha cousa, cando falamos de sostenibilidade, a sostenibilidade ten tres patas: social, económica e medioambiental. Moitas veces pensamos só na medioambiental e a nivel socioeconómico, pois bueno, ás veces a min dá un pouco de pena cando vexo zonas de baixas emisións en barrios un pouco desfavorecidos, que dis, vale, sí, a sostenibilidade socioeconómica onde queda. Pero bueno, isto xa é outro tema. A tese que trato de defender nesta pequena ponencia inaugural é que é tan importante que as decisións que tomamos dende o público en temas de sostenibilidade é tan importante que estean ligadas, que sexan coherentes coa evidencia científica. Isto é tan importante como saber comunicalo. Porque se non sabemos contalo, non temos o apoio da cidadanía. Entón, é tan importante tomar boas decisións como contar por que se toman esas decisións, que é o que ides facer ao longo destes días. E non é tan fácil como contalo, porque para saber contalo hai que ter en conta como imos de cultura científica. E como credes que imos de cultura científica? E xa vos digo que imos regular. O titular podería ser que sí que é certo que cada vez hai máis interese pola ciencia. Isto é unha cousa que está medida e enquisas que se publican cada ano da Fundación Española de Ciencia e da Tecnoloxía e do CSIC, analizando o nivel cultural e o interese pola ciencia da cidadanía. E sí que o titular podería ser sí, cada vez hai máis interese da xente pola ciencia, pero só 3 de cada 10 persoas saben que é o número pi. Por poñer un titular. Só 3 de cada 10 persoas saben que é o número pi. É dicir, a cultura científica vai regular. Sí que é certo que temos cada vez máis espacios de divulgación científica, en radio, en televisión, hai cada vez en prensa escrita, hai cada vez máis divulgación científica, algo que además aumentou a partir da pandemia de forma exponencial. É unha cousa a agradecer e a xente o demanda, co cal, eso está moi ben. Pero logo, cando vas aos datos de iso influe realmente na cultura científica, pois xa o veremos daqui a un tempo. Pero a realidade é que ti se faz unha enquisa á poboación, pois a metade da poboación española recoñece que non entende as noticias de ciencia cando as lee. A metade. Unha noticia de ciencia, que se supón que ten que ter un ton divulgativo. E logo, o ano pasado publicouse a última enquisa que fixo a FECIT sobre o nivel cultural. A min chamou moito a atención porque nos medios de comunicación celebrouse que imos mellor en cultura científica porque o 70% dos enquisados responderon correctamente a preguntas como: a Terra xira arredor do Sol? A preguntas como: somos o resultado da evolución das especies? Ou preguntas como: se comes un alimento modificado xenéticamente non vai a modificar o teu ADN? Que digo, bueno, a ver, son preguntas un pouco, quero decir, de case de educación primaria. Co cal, eu penso que non hai moitísimo que celebrar aí. Se hai un 30% de persoas que responderon mal a esas cuestións. Hai, por exemplo, unha porcentaxe moito maior de persoas que contestaron mal, por exemplo, con respecto ao uso dos antibióticos, que sí que serven para tratar enfermedades víricas. Por exemplo, cousa que sabemos que é incorrecta. Ou outros temas relacionados, por exemplo, con cambio climático. Hai un batiburrillo de ideas mesturadas, de que si o quecemento global foi causado polo burato da capa do ozono, que a pegada de carbono ten que... É dicir, hai unha mestura de cousas aí que ten a xente na cabeza que é moi importante aclarar. Por iso é tan relevante facer unha comunicación científica eficaz, porque a xente confunde todos os termos. E non só confunde, senón cousas absolutamente básicas, pois as descoñecen. E isto que repercusións ten? Non só ten a repercusión de, vale, imos mal de cultura científica, senón que ir mal de cultura científica tamén repercute na percepción social da propia ciencia, é dicir, como se financia e todas estas cousas. Pero tamén hai un efecto que cando ti lle preguntas a xente
si é positivo, si é beneficioso o avance científico e tecnolóxico, non a todo o mundo lle parece beneficioso. De feito, hai un 30%, 30-40% da poboación, según as enquisas que consultes, que pensan que o avance científico e tecnolóxico é perxudicial. Isto é o que se coñece como efecto Frankenstein. O pensar que calquer avance pode traer moitas máis cousas negativas que cousas positivas. Isto é algo que xa se leva fraguando dende hai moitos anos, dende prácticamente os anos 70. Nos anos 70 foi cando descubrimos e comunicamos, pois, por exemplo, que algúns gases que emitíamos á atmosfera por aqueles tempos, que eran os famosos CFCs, que xa non emitimos, eran os responsables do burato da capa de ozono. Entón, cando comunicamos iso, comezamos a ser conscientes do efecto da nosa actividade no medio ambiente. Isto foi nos anos 70, cando se empezaron a crear grupos ecoloxistas. Pouco despois, pois, por exemplo, nos anos 80, o accidente de Chernobyl. Pouco despois, as vacas tolas. Pouco despois, a talidomida. É dicir, en moi pouco tempo, hubo moitos accidentes que podemos relacionar directamente co mal funcionamento da ciencia. E outras cousas que simplemente descubrimos, non? Dos efectos da actividade industrial. Claro, é un tempo moi reducido. Quero dicir, non é que a xente sexa tonta e pense que a ciencia e a tecnoloxía pode ter un efecto negativo, senón que hai razóns, inda que sean casos absolutamente excepcionais. Quero dicir, o caso de Chernobyl é absolutamente excepcional e non pasará na vida nunca unha cousa como esa, non? As centrais xa non son, nin se parecen a iso. Pero o que quero dicir é que hai antecedentes. E logo, como funcionan as noticias, os medios de comunicación. O excepcional é noticia. O normal en ciencia é que todo vaya ben, e que as cousas sexan seguras, que todo funcione correctamente. Cando algo falla é cando é noticiable. Entón pode causar a impresión de que hai un montón de cousas que fallan, non? Hai alertas alimentarias, hai un montón de cousas que dis, vale, é que o normal é que todo funcione ben, e cando non, pois é noticiable. E logo ocorre un fenómeno que moitas veces me din, que se houvese máis divulgadores, máis divulgación científica, este tipo de cousas, non? Divulgación en positivo, falando dos novos avances e demais, pois iría todo mellor. Sí, iría mellor se falamos sempre en positivo, pero incluso en divulgación científica, hai divulgación científica que fala moi en negativo, non? Que vive un pouco do mesmo, dese alarmismo, dese sensacionalismo, de este material é perigoso, este alimento pode ser perigoso, o lado oscuro da industria, este tipo de cousas. Como sabemos que é máis fácil gañar impacto, non? E ter notoriedade alarmando a xente e xerando medos porque funcionamos así, que falando dende a calma, dende o sosiego, sen sensacionalismos, pois chama un pouco menos a atención. Eu son de divulgar en positivo, porque adícome a ciencia e creo que hai 1000 cousas positivas que contar e algunha mala verá, como en todos os sectores, pero prefiro falar do bo. Pero tamén existe ese tipo de divulgación e flaco favor nos fai. E logo tamén, pois eso, este tipo de cousas nos medios de comunicación sí que é certo que, agora coas redes sociais, pois é moi fácil poñerte a debatir aí con calquera de forma pública, incluso sen ter nin idea. Que isto é unha cousa que ocorre moito, A min, por exemplo, eu que son especialista en ciencia de materiais, recordo algún episodio, de xente que públicamente ven a explicarme a min o meu campo de investigación. O sea, alguén que non se adica exactamente a iso. E logo, pois, tes debates, incluso, en televisión, en radio, de xente que non ten esa formación, non? O que se chama, cando unha persoa sabe moito dalgo, pois eu que sei, un economista que é boísimo en economía e que o mellor xa cree que a nada que lea de algo xa sabe, porque é moi listo. Eso pásanos a todos, O que se chama o efecto Dunning-Kruger, que todos pensamos, cando somos especialistas nunha materia, que somos máis listos en todo o demais. Pero cando pasas a exposición pública de rebaterlle a un profesional que sabe do que fala, pois, aí a cousa xa pode comezar a fallar. De feito, pois eso, a min, por exemplo, pasoume en casos especialmente críticos, non? Ou que son moi mediáticos. Cando foi o vertido dos pellets, que os de ciencia de materiais chamamos a iso granza, porque como se chama, pois, claro, son unha das miñas especialidades en material é precisamente os polímeros plásticos.
E había xente que viña a correxirme, que eso que dis non é exactamente certo. E logo os medios de comunicación, que moitas veces o que vos decía, que buscan ás veces ese sensacionalismo, eu recordo, non vou dicir a cadea de televisión, pero chamou unha cadea de televisión, podes explicar por que eses pellets son tóxicos? Eu expliquei, é que tóxicos non son, quero dicir, non podo explicar iso porque non son tóxicos. Son contaminantes porque están nun sitio non que non terían que estar, non teñen que estar no mar. Podo explicar o efecto da contaminación, pero non son sustancias tóxicas. Se ian a ir a unha industria para fabricar envases para alimentos, como van ser tóxicos? Entón ti non o podes explicar. Bueno, entón non nos vales. Pois xa chamaremos a outro que nos explique que son tóxicos. Pois moi ben. Pois así funcionan moitas veces as cousas. Se vas a dar unha mensaxe de tranquilidade, de calma, de honestidade da ciencia, pois ás veces non chama tanto a atención. E logo tamén ocorre un fenómeno, xa vos digo todo isto porque se ides comunicar as cousas que ides facer, tedes que coñecelo, sobre todo se sodes de algunha empresa, ademais, que non se entende ben o que é o conflito de interés. Moita xente, se ti ves dunha empresa, xa vai dicir, o que dis é mentira porque tes conflito de interés. Non quere decir que o que vayas decir sexa falso. Sí que hai un interese en o que estás a dicir, pero non quere decir que a información sexa falsa. De feito, eu son unha gran defensora de que fale a xente que ten conflito de interés. Porque é a que sabe. É dicir, se ti traballas nunha empresa ou investigas nunha empresa que se dedica a algo, seguramente sexas especialista nesa materia. É dicir, o que ti podes aportar é moito maior que unha persoa, que o que pode aportar unha persoa que sexa ajena a ese mundo. Co cal, son unha defensora dese conflito de interés, porque claro, hai xente que di, eu podo falar disto sen ningún conflito de interés. Claro, que estás a falar sen ter nin idea. Estás a botar a lingua a pacer. Así que eu prefiro que falen os expertos, os que traballan xusto nesa materia. Así que se acusan de conflito de interés, que saibades que hai xente que defende ese conflito de interés e que exista. O problema de todo este contubernio, de toda esta mestura de incultura científica, este tipo de sesgos ou comportamentos, non é que, o que opina a xente. É que o que opina a xente logo inflúe nas políticas, máis do que pensamos. É que a xente tamén é a que toma as decisións, é dicir, a xente non somos un ente, unha masa, senón que a xente tamén son os que toman decisións. Entón, algunhas veces a presión é tal ou a desinformación é tal que non sempre imos alineados coa evidencia científica. De feito, por exemplo, eso que crece, a cultura científica, o interese pola ciencia, pero logo vas a temas moi críticos na actualidade e hai xente que a maior parte da xente desconfía. Pois, por exemplo, hai unha gran desconfianza sobre todo o que ten que ver coa enxeñería xenética. Ti falas de enxeñería xenética e a xente queda un pouco, a min iso que o proíban, en calquera ámbito sanitario, ámbito de todo tipo. Enerxía nuclear, tamén é unha cousa que a xente ten esa aversión inicial. Todo o que ten que ver agora mesmo con intelixencia artificial. Hai tantas noticias, tantas chorradas que se publican sobre intelixencia artificial que é normal que a maior parte da xente diga isto vai quitar o emprego, ou vai a ser para mentirnos, vai a ser para manipularnos, sen coñecer exactamente cales son as aplicacións, non? Os que traballades en industria, coñecedes que a inteligencia artificial é fundamental para precisamente ser máis eficientes. E os que traballan no ámbito sanitario xa saben que é fundamental, por exemplo, para o diagnóstico hoxendía de enfermidades, dende o cancro hasta Alzheimer, hasta Parkinson. Grazas á inteligencia artificial teremos tratamentos para algunhas destas enfermidades moito máis próximos do que podíamos pensar daqui hai 20 anos. É dicir, se ti sabes exactamente o que é a inteligencia artificial e en que se usa, fuxes un pouco dese tipo de titulares, pois entendes as cousas un pouco mellor. Pero claro, se logo vas a... Vale, e como se regula todas estas cousas? Pois vemos que influe moito. É inaudito que no momento que estamos, no que temos que lidiar co cambio climático, pois Alemania, por exemplo, que sempre foi unha potencia nuclear, peche as súas centrais, pois é inaudito, pensando que é unha enerxía limpa en termos de emisións de gases de efecto invernadero. Non ten sentido, pero
a desinformación, a presión popular, inflúe en tomar decisións que van completamente desacompasadas coa evidencia científica. Por exemplo, as restriccións que poñemos en Europa aos transxénicos en medio dun cambio climático non ten ningún sentido. Poderíamos ter sementes resistentes á sequía de soia, de millo, que non podemos utilizar por esa presión pública que hai, eses medos que hai por descoñecemento dese tipo de tecnoloxía. Ocorre o mesmo tamén con todos os paus que estamos poñendo a implementación de técnicas de inteligencia artificial que poderían axilizar un pouco todo isto. E logo, o que concerne o meu ámbito, que é o tema de ciencia de materiais, por exemplo, case toda a legislación que temos agora, porque o material do demonio do momento é o plástico, pois temos un montón de legislación en contra de este conxunto de materiais, un pouco porque sí, cando poderían ser uns auténticos aliados con respecto ao cambio climático. Dende invernadoiros, dende casas máis eficientes enerxéticamente, dende vehículos máis lixeiros, é dicir, hai moitas aplicacións, dende a disminución de desperdicio alimentario, hai moitas aplicacións que teñen sentido. Empregar plástico dun só uso para atrapalladas, pois non ten sentido, pero outro tipo de cousas sí, e hai que legislar ese tipo de cousas ben e mellor, porque o que non ten sentido é vale, evito as bolsas de plástico, pero teño bolsas de papel, que se ti faz o cálculo de análise de ciclo de vida, a bolsa de papel ten un impacto medioambiental 3 veces superior. E as de algodón, que sempre regalades nos congresos, sabedes que teñen un impacto medioambiental 131 veces superior, pero levarei outra bolsa máis para casa, debo ter 100 na casa. É dicir, que este tipo de cousas ao final repercuten negativamente, non? E non van alineadas co consenso científico. Porque logo ti podes poñer a lei, pero logo como se vai a aplicar esa lei? Pois van a meter materiais sustitutivos. Bueno, nos anos 90 recordades que o material do demonio era o papel. Agora o papel vai a salvar o mundo. Quero dicir, sabemos os de ciencia de materiais que esta cousa é cíclica e dentro de 20 anos o demonio vai ser outro material, non vou dicir cal, pero será outro. Quero dicir que sempre vai a ocorrer este tipo de cousas. E cando todo isto ocorre e afecta a normativas, tamén afecta a proxectos públicos, a proxectos industriais. Que quere dicir isto? Que podemos ter unha forte oposición pública que poderíamos pensar que pode tumbar proxectos moi interesantes a nivel de sustentabilidade. É un fenómeno que se coñece coas not in my backyard, que a traducción sería eu non quero iso no meu xardín. É dicir, hai proxectos industriais que soan moi ben cando se fan en Suecia, en Noruega, e que parecen moi sustentables, pero cando a implantación é aquí, hai unha forte oposición. É un fenómeno que está estudado desde a socioloxía, que sempre que hai un proxecto industrial ou algo novo, algún cambio que se vai implantar, o primeiro impacto é eu non quero iso, se vou a telo preto da casa. Se está fora, pois pareceme estupendo, pero preto da casa non. Eso está estudado como é todo ese proceso a nivel sociolóxico de opinión pública. Ao principio, cando falan dese proxecto industrial, que ben soa, que positivo, van a poñelo aquí, xa non me gusta nada. E logo, se o proxecto se chega a implantar, trae traballo, trae prosperidade, trae benestar a todos os niveis, volve a ter unha gran aceptación. Esa gráfica en U que acabo de debuxar sempre ocorre con proxectos industriais, con cambios que son a mellor. Sempre ocorre, pero hai que lidiar con ela cando estamos nun punto baixo da curva. E por iso é moi importante implementar boas estrategias de comunicación científica para poder sair airosos de saúde con un proxecto industrial interesante non se paralice. Que non ten por que paralizarse pola opinión pública, pero vemos que a opinión pública pode influir en normativas e pode influir en paralización de proxectos. Entón, os consellos que vos podo dar sobre como comunicar a ciencia de forma efectiva é algo que non inventei eu, que son os pilares básicos de información. Os pilares básicos da comunicación son que a información ten que ser verdadeira, ten que ser clara e ten que ser proporcional. Cando falo de proporcionalidade, refírome a que ti non podes dar un dato e dalo sen ningún tipo de comparativa. Por exemplo,
e que temos un problemón cos plásticos porque acaban no mar 12 millóns de toneladas de plástico ao ano. É un dato. É certo ese dato. Como se daría de forma proporcional ese dato? E botamos nós 12 millóns de toneladas de plástico ao mar. Aquí tiramos o lixo ao mar ou o xestionamos. Máis de 10 millóns de toneladas dese plástico proveñen de países onde non se xestionan os residuos e se tira o tolo ao mar. Principalmente China, Indonesia e Sri Lanka. Dar ese dato é dar un dato proporcional. É dicir, o problema de xestión de residuos, afortunadamente, non está aquí. Ese dato hai que contarlo. Entón, cando falo de proporcionalidade, é decir ese tipo de cousas. Está ben que non teñamos plásticos dun só uso, é estupendo. Pero se ti quitas a pajita de plástico e a prohíbes, non a cambies por unha pajita de cartón. Que está mal a todas luces, de sostenibilidade e de absolutamente todo. Entón, eso é dar o dato con proporcionalidade. A segunda, ten que ser proporcional, ten que ser verdade. Que sexa verdade, eso é un feito. Quero dicir que o que contes sexa certo. Pero ti, cando estás contando algo, non só tes que decir que sexa verdade o que estás dicindo, senón que tes que ter en conta que o que vas a que é o que sabe a xente de ciclo de auga, de xestión de residuos, que é o que sabe a xente de mobilidade urbana para poder dar ese dato real. Que o que sabes ti para poder comprobar se iso que estás a falar é realmente certo. É xerar esa confianza. Aí a clave é a claridade da información. Cando ti falas de claridade, de que a información que das ten que ser clara, é que tes que adaptar a túa linguaxe os teus coñecementos aos coñecementos da xente en xeral. É dicir, tes que ter moi ben a vara de medir de canto sabe a xente. Porque ninguén se vai ofender se ti explicas algo que xa sabes. Ademais, moitas veces estás así en un congreso, e ademais o ponente que é alguén que sabe moitísimo, está a explicar algo e ti dis, eso xa o sei. Non te vai ofender. Dis, xa o sei. En cambio, se está a explicar algo do que ti non tes nin idea, non estás entendendo, te sintes mal. É dicir, nunca está de máis explicar algo que creemos que é obvio, porque non sempre é obvio para todo o mundo. Entón, por iso é tan importante ser claros. E para esa claridade, tamén é moi importante a parte de credibilidade. É dicir, que a persoa que fale teña a credibilidade suficiente. E sobre isto tamén temos datos. Se fan con certa periodicidade enquisas dende o CSIC sobre que persoalidades teñen máis credibilidade á hora de falar de temas científicos. No último lugar están empresas e gobernos, pero eso é así, é o dato. Por riba estarían nos maiores postos as organizacións ecoloxistas, que aquí, algunhas fan un bo traballo, outras fan un traballo pésimo, quero decir por incoherencia coa evidencia científica en algúns casos, pero no primeiro escalafón de todos estamos afortunadamente os científicos, dende hai moitos anos. É dicir, se ti queres dar unha mensaxe que ten ese cariz científico, conta con alguén de prestixio. E alguén de prestixio é un científico. Un científico que este, ou unha mensaxe que incluso podas dar dentro de un centro de investigación. Somos os que gozamos, afortunadamente, durante moitos anos de maior credibilidade. Co cal, para dar unha mensaxe clara, apostemos por xente na que a xente confía e que se nos supón unha honestidade intelectual e unha honestidade no traballo. Ao final, van xurdir bulos, e algúns seguirán instaurados durante moito tempo, van a xurdir desinformacións. Entón, outro consello que vos daría é que os adiantedes. É dicir, que sexades máis proactivos que reactivos. Non cando xurde o problema, pois aquí temos que posicionarnos, senón falar por adiantado das cousas que facedes, antes de que poda xurdir ese bulo. Non sempre é posible, pero sempre que teñades a oportunidade de divulgar, de comunicar as cousas que facedes, tedes que adiantarvos, para que a información gañe a desinformación, para que a erudición gañe a vulgaridade, para que a Galicia de 2030 sexa unha Galicia de coñecemento compartido, de información veraz, para que gañe a beleza, a bondade e a verdade. Moitísimas grazas.